Moi bo día, querida xentiña. Hoxe vou vos a falar do unto. Como teño que jardar, preparar, envolver, salar e colgar para que se cure, vou vos a enseñar como é todo o procedimento, porque será moi sencillo, pero claro, é como todo. Si non sabes, ninguén nasceu aprendido. Saberedes que é moi fácil. O unto forma unha parte importantísima da nosa tradición gastronómica, porque do porco aproveitase todo. O sea, que eu do porco cómolle todo, non sendo o que ten dentro das tripas, o resto aproveitase todo. E o unto, forma parte da tradición popular da nosa gastronomía, porque era unha maneira de darlle sabor, digamos, á carne, ás verduras, que era o máis socorrido para comer cando non había que comer. E se non tiñas carne, que non todo o mundo tiña, ou se non tiñas uns osiños para lle botar a un cocido cativo, porque non todo o mundo tiña, un cachiño de unto pequeniño aportaba o sabor suficiente para que as verduras supesen ben, tuvesen un pouquiño de grasa e de gracia. Hai moitísima xente que confunde o unto co tousiño. O unto é unha grasa morta que está na cavidade da barriga do porco, que se usa cando xa está curada. Hai no que salar e curar. E o tousiño é a grasa que almacena o animal xusto debaixo da piel que ten por fora, da piel exterior. Eso sería tousiño. E o unto está dentro da barriga, na cavidade, como alrededor das tripas. Vou vos a enseñar como jardalo. Ten dúas partes. Unha ten como se fose unha capiña así, como unha telilla, vedes? Esta telilla. E por outra parte é como que se desfai, non? Bueno, pois a telilla así, para baixo. E agora damoslle unha forma cuadrada, máis ou menos. Agora cubrímolo de sal ben. E aplastámolo moito. Ben. Que lle quede o sal ben metido por todo. Como se me fai moi ancho, vou no picar para facer 2 paquetiños. Agora hai que enrollalo apretando moi ben. Canto máis apretadiño quede, moito mellor.
E agora vamos a envolvelo. Hai no que envolver en papel de estraza para que transpire, pero que tamén lle absorba un pouquiño de grasa se ten exceso ou así, cando fai calor, que pode sudar un pouco. Como hai que ter colgado, eu teño colgado polo menos un ano, posiblemente lle haga que cambiar o papel máis pa diante. O papel de estraza pásalle o mismo que o unto, ten como dúas caras, dúas capas, unha que é como máis papel e a outra que é como encerado. Entón, o encerado deixámoslo para fora, para que non lle chegue a humedade, e o papel deixámoslo en contacto co unto para que lle absorba, para que lle axude a absorber algo de grasa e de humedade. E agora vámoslo a atar. Isto tamén é así como bastante fácil. Pasamos o fío así por aquí por debaixo. E doulle 2 nudos. Agora facemos así. Damoslle unha volta, facemos así e pasamoslle por abaixo. Aí. Volvemos a repetir. Unha volta. E volvemos a repetir. Outra volta. Ahora pasámoslo por aquí por abaixo. Cortamos aquí largo, porque nos vai a facer falta para amarrar. E fijámoslo en cada un destes, o sea, damoslle así como unha voltiña. Ahora damos a volta aquí. E amarramos estes dous. Este é o chicote do principio, así que amarrámoslo aquí e damos o nudo final aquí. A verdade é que estou pensando que ese cordel que collín igual é moi delgado para soportar ese peso, así que vou coller outro cordel un pouquiño máis gordo. Este é máis adecuado. E agora vamos a empezar a anudar. É moi fácil, mirad, metemos a parte de abaixo, metémola así por debaixo do paquete. E aquí damos 2 nudos, simples, 2 nudos simples, apretado. Canto máis apretado, mellor, para que unto este apretadinho. Vale, isto de momento deixámoslo aquí, porque nos vai a facer falta. E agora damos as voltas, non? Temos o fío para diante. Temos así o fío. E vamos a dar aquí unha volta. Que nos faja esta gasa, vedes aquí? Isto. E de que nos faja eso, metémolo por debaixo. E traémolo por debaixo do paquete, así hasta que cada 3 ou 4 centímetros. E vámoslo axeitando aquí ao medio para que nos quede os encanos todos no mesmo lado. Vedes? Así aí. Outra volta. Mirad, así. Volta. Así. E vai por debaixo. Cortámoslo a unha distancia máis ou menos do doble, así, aquí.
E agora, para que non se nos escape daqui, temos que dar sempre unha volta a cada fío. Agora damos a volta e vímonos ao sitio onde empezamos, que foi aquí. E nada, anudamos aquí. Esa estaría. E agora quédame colgalos aquí por un chicote e colgalos en un sitio onde non lle dea moita humedad e que non lle dea o sol tampouco. Ten que estar a intemperie polo menos, bueno, polo menos medio ano, aínda que eu podo deixalos ben un ano a curar. Porque este sería o aspecto do unto xa curado. Ten que estar así duro e amarillo. O unto que non está así amarillo e ben curado, só lle vai a aportar ás comidas grasa, porque o unto é grasa solo. Non lle vai a dar ese sabor característico das nosas comidas gallegas, tan típicas como o caldo, como unha boa allada para a ralla, que ten que levar unto, pero ten un sabor moi característico solo cando está ben curado. De fresco non facemos nada botándolle ao caldo porque só lle vai a dar grasa. Conseguimos o mesmo con un chorro de aceite de oliva, porque sabor non lle vai a dar. E nada máis. Agora a colgalo e a esperar. Para este ano teño unto de abondo e para o ano vou ter unto para regalar, porque é moitísimo. Que teñades moi bo día. Un par de bridas destas que sempre son unha solución perfecta porque se poñen moi rápido. Con dous ganchiños destes que fago así con ferros, enganxo aquí. E colgado. Listo, apañado. O motivo por colgalos así no albollo ou nun hórreo ou así é porque os ratos non son capaces a chegar aí. Pero bueno, ás veces tamén poden chegar, hai que ter cuidado, hai nos que vigilar.